Nestes momentos estánse desenvolvendo diversas obras no Concello, non? Tanto no ámbito rural, co Plan Agader da Xunta de Galicia, onde estamos arranxando diversos camiños en todo o término municipal, en distintas parroquias. Acabase de rematar unha actuación na parroquia de San Orente en Banzas de mellora dos interiores. Agora mesmo estáse iniciando outra actuación de mellora, bueno, pois, en este caso no lugar de Outes, obras estas financiadas polo Plan de Obras e Servizos, onde, bueno, pois tamén ao longo do que queda de ano se van a continuar a executar actuacións importantes, neste caso para a mellora dos núcleos rurais. Estas obras súmanse tamén a outros proxectos de humanización de diversos espazos na propia Vila da Serra, como é o caso do acondicionamento da Praza do Concello, ou a que se leva a cabo na Rúa Doutor Esperante. Temos por unha banda a Praza do Concello, é unha obra que, bueno, onde se están investindo fondos europeos destinados justamente á humanización de espazos como esta zona a beira do río. Vanse investir máis de 200.000 euros para, bueno, poñer bonita, por así dicilo, a un espazo que é senlleiro, un espazo central aquí ao lado da Casa do Concello, que é a Praza do Concello. Ao mesmo tempo estáse desenvolvendo outra obra de humanización e mellora, neste caso da Rúa Doutor Esperante, pois justamente na zona do Conchido. É unha obra que está financiada neste caso polo Plan de Obras e Servizos da Diputación, onde se están investindo algo máis de 140.000 euros. Bueno, tamén unha obra necesaria que eu creo que vai a decentar unha rúa importante da nosa Vila da Serra de Outes. A estas dúas actuacións sumarase tamén en breve a obra da conexión do paseo fluvial da Horta do Muiño co centro urbano da Serra, unha actuación cun orzamento de máis de 81.000 euros que se enmarca no Plan Urbe da Xunta de Galicia. A mellora da conexión do paseo fluvial coa malla urbana da Serra de Outes mediante unhas bancadas que se van a situar xusto ao lado da Casa da Cultura e que lle van a dar unha solución de continuidade a unha das zonas, bueno, pois máis bonitas que temos na Serra de Outes, que é o paseo da Horta do Muiño, non? Bueno,